Axenda Escola, maio 2016. Isto é a Axenda Escola. Despedímonos por agora e que o curso acercase ao seu fin. Con el deixamos unha morea máis de Axenda Escolas de stop motions e algunhas curtometraxes, pero como especial recordo deixamos na bandexa o novo programa que arrinca este ano, Ludidebate. Sen máis, estas son as novas deste último mes. Titulares, comezamos. Terceiro e cuarto asiste a un concerto didáctico, o Carnaval dos Animais de Camille Saint-Saëns. Xornada de maios. Aínda que non se puido levar a cabo a festa entre todos os colexios, festexouse no propio colexio. As letras galegas, durante unha semana de eventos a manifestacións artísticas nas aulas. As xa tradicionais maquetas de quinto e sexto están na sala de exposición do centro. O Carnaval dos Animais fixo encher o gofre coas notas do músico e renovador francés Camille Saint-Saëns. Os animais e os instrumentos amosáronse en plena simbiose para chegar a atención do público con máis interese. O 6 de maio, como xa sabedes, estaba prevista a gran festa dos colexios de Ferrol, en torno ás estructuras florais que con canto agarrimo se construían nos centros. Sen embargo, a mañá chuviosa obrigou a suspender a festa e a trasladarla a maneira individual a cada centro. Non foi o mesmo, pero por iso foi menos divertida. Rapidamente improvisamos un escenario no patio e interpretamos a nosa cantiga. Danzamos, rimos e fixemos obra a esa gran nai nosa que é a natureza. De flores cuberto, Ferrol, de flores cuberto, e da primavera xurdirá, e da primavera xurdirá, un pequeno conto escolar, un pequeno conto escolar, un enorme maio secular, un enorme maio. Letras, palabras, poemas e sobre todo a nosa fala. Este ano as letras galegas foron moi especiais, non só pola figura do poeta xeirego Manuel María, senón tamén pola confluencia de eventos en torno á data. En toda a primaria se traballou sobre a figura do escritor e mesmo elaboraron un cadro, como elemento moi usado na temática dos seus versos. Segundo e cuarto asistiron á representación do 11 de maio de Nana para un soldado da compañía Teatro dos Gazafellos organizado dentro do ciclo Teatro con G de 2016 pola coordenadora de Ciclos de Normalización Lingüística de Ferrol Torre. Neste mesmo ciclo asistiron toda a educación infantil e primeiro de primaria, a obra Feo da compañía Caramuxos. Imos a falar de Manuel María. A quen está dedicado este ano das letras galegas? Manuel María Fernández Teixeiro. Manuel, onde naceu Manuel María? Manuel María en Lugo. Lola, donde traballaban os seus pais? Eran labregos. Quen era a súa muller? Marco, quen defendía a Manuel María? A lingua galega. Se chama o libro infantil que leímos na clase, sabe?
Os soños na gaiola. Imos ler o poema O Sol. O Sol chámase Lourenzo. É un señor moi finchado que está no outo do celo todo o día relumbrando. Vai vestido de amarelo, leva chaleco encarnado, moi seguro de ser mesmo. O seu calor vai dando. O Sol chámase Lourenzo e é un señor moi señalado. Si non fora polo Sol estaría o mundo xeado. Soy o Sol anda no celo, moi solemne, moi barbado. As súas barbas son os rayos, con que nos vai alumando. Manuel María, poema. O 19 de maio tiveron a visita de dous personalidades importantes no mundo das letras e da palabra galega. Por unha banda, Antón Cortizas, mestre e escritor de literatura infantil que conversou coa clase de cuarto en consonancia cunha das lecturas obrigadas deste curso. Por outra banda, Xosé Lastra, autor do libro Manuel María, Vida, Versos e Rebeldía. Entre outros moitos así, gran creador de manuais de lingua para a educación, neste caso estivo coas clases de quinto e sexto. De todos estes dous libros, son moitos dos poemas que aparecen en Vida, Versos e Rebeldía. O que imos facer agora vai ser ir pasando algunhas das páxinas dese libro e vamos ir poñendo algún audio, decir, algunha cantiga, porque tamén outra das características da poesía de Manuel María é que houve moitos cantantes e moitas cantantes que interpretaron os seus versos con versos musicais. Moitísimos. Aquí, obviamente, só aparecen algúns, pero son moitos os que hai, non? Mirade, nos libros que, de alguma maneira, utilicei para a escola esta, que vai no libro do que estamos a tratar, hai un que este, A Terra Chá, esa é a portada do libro original. A continuación, ambas as dúas personalidades axudaron a repartir os premios de normalización lingüística deste ano, galardóns para os concursos de cabazas, de fotografía e metro lector. Para rematar a festa infantil, subiu ao escenario a elaborar un mural. De primeiro a cuarto subiron a ter poemas do conmemorado e por último todo o colexio cantou a cantiga O carro musicada anos hai por Fuxa nos ventos.
leva chaleque encarnado, moi seguro de mesmo o seu calor nos vai dando. Os chamas e non vento, é un señor moi señalado, si non fora polo sol, estaría o mundo xerado. Teño un cariño cantor, teño un caro canteiro, con figueriños afiados e con eixo tameneiro. O meu carro canta ben, non pode cantar mellor. Meu carriño cantareiro, meu carriño cantador. Montañas e terras Canadá. Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballo, cargados de traperos. Galicia é unha nai, veliña soñadora, na voz de gaita rixe, na voz de gaita chora. Perdida nos vellos, irmá dos meus soños e dos meus anseios. A estrela rebría cando miro para ela, con ollos abertos e ollada sinxela. Eu sei que esa estrela, perdida na noite, se cecais lle falo, cecais e as coite. Exposición de maquetas no colexio. As xa tradicionais maquetas de quinto e sexto están xa nas salas de exposicións do cole. Os temas a tratar seguen a ser os vistos no temario deste curso das materias de culturais e sociais. Non perdades esta oportunidade para visitarnos e ver de cerca estas obras de coñecemento e arte. I must have left 1,000 times, but every day begins the same. 'Cause there's a small town in my mind. How can I leave without hurting everyone that made me? How can I leave without hurting everyone that made me? Oh baby, baby, it's all about the moon. I wish you wouldn't have broke my camera, 'cause we're gonna get real old real soon. Meteorudi, imos ver que nos depara o tempo. O xoves as baixas continuarán case estacionadas a oeste da Galicia, mantendo a atmosfera inestable. Pola mañá predominará os ceos alumbrados por nubes de tipo medio e alto. Xa pola tarde alternarán nubes e claros, aínda que mandarán nubes de evolución que deixarán chubascos ocasionalmente tormentosos. O venres Galicia continúa baixo a influencia da débil borrasca de días anteriores que continuará mantido e inestabilidade atmosférica cunha fronte se irá chegando ao litoral cara a madrugada do sábado. O día amencerá pouco nublado con máis nubes no oeste. Pola tarde merdarán nubes de evolución que deixarán chubascos con tormentas ocasionais irregularmente.
Repartidos e xa pola noite comezará chuvias máis persistentes polo litoral. A influencia da borrasca destes días aínda persistirá ata o domingo con chubascos e temperaturas suaves. Isto é todo en Meteorludi por este curso. Ata sempre, Ludi Audiencia. Chao. ¡Ata sempre! I must have left 1,000 times, but every day began the same. 'Cause there's a small town in my mind. How can I leave without hurting everyone that made me? How can I leave without hurting everyone that made me? Oh baby, baby, it's all about